San Isidro para uns, San Cidre para outros, o patrón do rural por excelencia chegou a Milagrosa. 23 anos dunha feira de produtos do campo e artesanía que por mor da pandemia cambiou a primavera polo outono. Non puidamos facelo en maio, non puidamos facelo en setembro e agora arriscámonos a facelo priorizando as normas sanitarias que se están cumplindo en todo momento, con menos postos, con menos stands, pola distancia que hai que ter entre os stands, insisto, priorizando as normas sanitarias, pero non queríamos que se perdera a tradición. Un ano distinto, un ano complexo, un ano moi difícil, pero por eso, si cabe, ten moito máis mérito que siga adiante esta feira. Unha feira de San Isidro que deu comezo venres co pregón a cargo do concelleiro de Medio Rural, Miguel Fernández. Un pregón cheo de sentimento, pero un pregón moi reivindicativo tamén co rural, para que podamos seguir vivindo no rural, para que podamos seguir vivindo do rural. A tradición dun barrio con raíces do rural que durante tres días contará cos mellores produtos da provincia. Son produtos feitos artesanos, unha fábrica pequena, el feito en Samos. A Deputación colaborará un ano máis con esta feira, mantendo así viva a actividade económica no barrio e na provincia. Contribuímos humildemente a que o barrio de Milagrosa poida ter a súa feira, a Feira de San Isidro, e, por outro lado, a visualizar tamén eses produtos que temos na provincia de calidad dos nosos labregos, que son os que, bueno, están poblando os nosos concellos, en de que cada vez hai menos población neses concellos, pero temos que tratar xustamente de que teñan vida e poden ter actividade económica neles. A Deputación colaborará un ano máis con esta feira, mantendo así viva a actividade económica no barrio e na provincia. Produtos da horta de primeira calidade de distintos rincóns da provincia, aos que se sumaron tamén o embruxo dun aceite elaborado en Pontevedra, ou mesmo o tradicional cecina de Castela e León. Quen tampouco faltou a cita foi a corbata de madeira do xa coñecido por todos como cesteiro. Non pode faltar a corbata. Aquí estamos. Artesanía cerámica feita a man e co selo lucense ou talla en pedra. 40 postos na 23ª edición da Feira de San Isidro que mostrou nesta ocasión o seu lado máis solidario. É porque hai unha familia que é la de Dani, que son de aquí de Lugo, e estamos recaudando fondos porque a asociación plantea que ninguna familia debería pagar por su perro de asistencia, así que lo que hacemos es colaboraciones con las familias para recaudar fondos. Unha edición que quixo guardar un oco para esta asociación que busca fondos para que rapaces con autismo como lucense Dani poidan ter esa nova e tan necesaria compañía. El barrio de la Milagrosa sigue siendo en cierta forma mi barrio, porque es el que me está ayudando con mi hijo ahora a conseguir pues nuestro sueño, el tener tiramisú en casa para ayudarlo con su día a día. Unha feira con moitos alicientes que ao son das gaitas e da música folclórica buscará de novo o sorriso no barrio. Este barrio necesita un pulo, necesita arrimar o hombro, necesita creer en el mismo e necesita cousas como esta. A Feira de San Isidro poñerá o seu punto e final o domingo coa entrega dos premios José Carballido e co sorteo de 400 lotes de produtos da zona que, grazas á Deputación, se repartirán nesta Praza da Milagrosa.